Rematamos este noveno Congreso Confederal facendo unha posta a punto do noso ideario e das nosas liñas de actuación que agora nos compre cumprilas e facelas valer coa forza da nosa clase para defender o traballo, os dereitos e a soberanía. E afrontamos este noveno Congreso da CIGA con cifras as máis altas da historia da CIGA, cunha maioría sindical reforzada no último proceso de eleccións sindicais que situou a CIGA no 31,5% de representación e con máis de 5.131 delegados e persoas delegadas. Cun medre afiliativo que ten significado un incremento en máis de 9.000 persoas as afiliadas ao sindicato durante estes 4 anos, superando xa as 86.000 persoas afiliadas á nosa central sindical. E estes resultados son a evidente demostración de que a clase traballadora galega, de que o pobo galego somos quen de valernos por nós mesmas, de nos organizar de forma soberana, sen sermos sucursal nin franquicia de ningunha organización que teña o seu centro de decisión fora de Galiza. Por lo tanto, este noveno Congreso é un congreso de reafirmación do sindicalismo nacionalista e de clase da CIGA como primeira forza sindical que hoxe é unha realidade imparável e que siga a chamarnos para seguir actuando de acordo aos mesmos principios, a mesma acción, defendendo as mesmas ideas que levamos facendo desde as loitas do ano 72 e desde o asesinato de Moncho Reboiras hai 50 anos, no 1975, pola policía franquista. E afrontamos este Congreso no medio dunha crítica situación internacional caracterizada polos efectos do cambio climático, marcada por unha ofensiva do capitalismo neoliberal que coa guerra busca reforzar a explotación de clase e a dominación colonial dos povos e das nacións, condicionada por unha carreira desenfrenada pola depredación dos recursos naturais mentre se aceleran as transformacións da economía por a descarbonización e a digitalización dos procesos productivos. Estamos ante unha radicalización do capitalismo, dun sistema económico e de produción en crise, incapaz de xerar un desenvolvimento que garanta benestar social, incapaz de resolver as necesidades básicas da humanidade e de ser respetuoso coa natureza. Nesta fase histórica, a chamada globalización neoliberal ou imperialismo dirixido polos Estados Unidos coa subordinación da Unión Europea aposta polo camiño da guerra, xestionado a través dunha rede de bases militares dos Estados Unidos e da OTAN, colocadas estratégicamente para acosar, intimidar e actuar, así como validando resultados electorais ilexítimos, promovendo tentativas golpistas, impoñendo bloqueos, sancións comerciais e financeiras, pero tamén impoñendo aranceis e sancións de todo tipo. Estas son as formas de actuación desta potente maquinaria de agresión e xenocidio aos povos, que se suma ás xa coñecidas invasións e intervencións militares por razóns humanitarias. O exterminio e o xenocidio do pobo palestino por Israel, decididamente apoiado polos Estados Unidos e a Unión Europea, é o exemplo de todo isto. De nada lles importa alimentar o crime contra a humanidade que sofre Palestina. A este reforzo imperial responden as órdenes de aumento do gasto militar dos Estados Unidos aos Estados integrados na OTAN, polo cal, para isto non hai control do déficit público, mentre se aumentan as amenazas de recortes sociais e dos servicios públicos. E así temos o caso do Estado español. Nos últimos anos, os desembolsos para gastos militares veñen xa superando o 2% do Produto Interior Bruto se temos en conta os desvíos orzamentarios de máis do 30% dos últimos orzamentos do Estado. Pero esta ofensiva do imperialismo está tamén reforzada pola acción tiránica do Fondo Monetario Internacional, do Banco Mundial e da dolarización da economía mundial, que completa os mecanismos para ter presos e castigados aos países a través de duros programas de axustes, reducción de gasto público, privatización de todas as actividades, defensa fanática do libre mercado con permanentes desregulacións, especialmente do mercado laboral, recortando salarios e precarizando o traballo.
Neste contexto, é manifesta a crise actual da Unión Europea e a súa evolución á irrelevancia mundial. É o fracaso da concepción da Unión Europea como correa da transmisión do sistema internacional comandado polos Estados Unidos. É o fracaso da Europa do capital, da Unión Monetaria e da Unión Económica. É a crise do modelo da libre circulación do capital e das mercadorías, baixo a disciplina férrea do Banco Central Europeo, tan servil á Reserva Federal dos Estados Unidos e ao capital como implacável para ditar, sen ningún tipo de control democrático, políticas laborais, sociais e fiscais inxustas. É o resultado da Europa dos Estados, construída desde a negación dos povos e das nacións que o integramos, e que no pasado se revestía de adobios de progreso económico e social, mas que fica ao descoberto con estes duros axustes salvaxes, coa chamada austeridade e coa profundas reformas que supoñen os fondos Next Generation. Non hai solidaridade entre os Estados membros, senón hai duros programas de recortes, relanzamento das recetas neoliberais con especial consecuencia no ámbito laboral e nos servicios públicos. E neste contexto, a Unión Europea e algúns gobernos adoptan máis medidas restrictivas en materia de migración e de asilo, o que levan a Europa máis pechada nas súas propias fronteiras, que volve poñer controles fronterizos para as persoas, sendo incapaces de facer políticas firmes contra a intolerancia e o fascismo ou de promover medidas que garantan a integración das persoas migrantes. Esta realidade chama pola necesidade da Europa dos povos, da Europa das nacións e da xustiza social, tan urxente como a superación do eurocentrismo, a Europa dos Estados, da dependencia aos Estados Unidos e de avanzar nas relacións cos BRICS, de recoñecer o dereito da autodeterminación dos povos e nacións que a integramos, como Galiza, unha Europa que faga seu o Convenio Europeo dos Dereitos Humanos do Consello de Europa e que garanta a aplicación da Carta Social Europea. Nos relatorios que aprobamos neste Congreso, analizamos como o sistema capitalista está xerando máis pobreza, como a economía financiarizada que opera a golpes de burbullas especulativas que prevalece sobre os gobernos e sobre a economía productiva, como o capital obsesionado por un crecimento constante, sen límites para aumentar a súa taxa de lucro, acelera a concentración da riqueza nunha minoría, sen importar as consecuencias devastadoras para a maioría social. Máis de 820 millóns de persoas do mundo, unha de cada 10, pasa fame. Da crise da COVID-19 a das cadeas de abastecimento, saltamos a crise inflacionista. A carestía da vida, a caída do poder adquisitivo dos salarios e a suba dos tipos de xuro durante os últimos anos constatan que cada vez o capitalismo neoliberal é máis inestável, con recesións económicas máis cíclicas e máis prolongadas no tempo e que manteñen efectos cada vez máis ruinosos para os povos e as clases traballadoras. Nos últimos anos, as rendas do traballo perderon case 4 puntos de participación no Produto Interior Bruto. É a permanente presión exercida polos oligopolios sobre os mercados para controlar os precios e manter a marxen de ganancia que foi xerando unha suba exagerada dos prezos e un medre descontrolado da inflación. A suba dos tipos de xuro que fixo foi socializar a carestía da vida, mentres a banca foi acumulando beneficios astronómicos, aumentando sectores populares impedidos de acceder a bens básicos para manter unha vida digna, especialmente a afectación para a xente nova e para as mulleres. Así é que no ano 2024 a riqueza das persoas máis millonarias medrou 3 veces máis rápido que no 2023. Por lo tanto, é evidente que a actual ofensiva do capital está nunha fase máis intensiva e violenta de explotación e sobreexplotación sobre a clase traballadora e sobre os povos. Neste contexto, a chamada transición enerxética, que precisamente analizamos con acerto no anterior Congreso, realmente forma parte dun proceso de aprofundamento
da inxusta división internacional do traballo e dunha nova ofensiva neocolonial que está forzando a migración de millóns de persoas. É a transición ao ditado do capital, que está sendo social e territorialmente inxusta, como estamos a ver en Galiza. Que non hai transición, hai reconversión industrial pura e dura das que xa temos vivido décadas atrás. Precisamente son as nacións e os povos da periferia, da semiperiferia, as que se nos condena a suministrar materias primas, recursos naturais e minerais para alimentar unha transición enerxética e unha chamada digitalización que aumenta a demanda de novos materiais e que reabre unha nova fase de espolio extractivista de catastróficas consecuencias sociais e ambientais. Pero todo isto que estamos a dicer e que analizamos nos nosos relatorios non ocorre a centos de kilómetros de nós, non ocorre lonxe, nin nos é alleo aos que estamos a viver en Galiza, no que se recrúa o histórico espolio de dominación colonial do noso país, coa ofensiva eólica na terra e no mar, coa apropiación da nosa enerxía eléctrica e coa amenaza mineira. Por iso nos mobilizamos e dicimos altri non e mina de touro tampouco. A digitalización está provocando importantes transformacións con grande impacto, tamén como analizamos no anterior Congreso. Valorización do capital fronte ao traballo, ao tempo que o traballo se desvaloriza a través de permanentes reformas laborais, de permanentes reformas da negociación colectiva, individualizando e precarizando as relacións laborais. Estamos ante un proceso que se ten apropiado o capital e onde os gobernos actúan a seu ditado. Gastan cifras millonarias de diñeiro público para a súa posta en marcha e operatividade. Non hai planificación pública en favor das maiorías sociais nin en favor da sociedade. Estamos ante un novo e perigoso negocio para un reducido grupo de multinacionais que empeoran as condicións de vida e no que se ven afectados os dereitos da clase traballadora, pero tamén as liberdades públicas, pero tamén afecta fortemente ao medio ambiente pola multiplicación de consumos de enerxía e de auga necesarios e claves precisamente para o seu funcionamento. A intelixencia artificial é a expresión actual deste proceso que xa está tendo importantes e diferentes impactos negativos. Non o dicimos nós na CIGA, a propia OIT e o Fondo Monetario Internacional así fixa previsións de medra exponencial das amenazas para o mundo do traballo, ao estimar que se verán destruídos moitos empregos xunto a unha importante caída dos salarios. Velaí que o capitalismo está nunha tendencia cada vez máis regresiva e reaccionaria no social, no económico e no político. Foméntase no centro, pero tamén na periferia do sistema a ultradereita, a extrema dereita e están renovando o fascismo, que xa marca e dirixe a xenda de moitos gobernos e institucións internacionais, especialmente en Europa e nos Estados Unidos, acompañado de mensaxes machistas, xenófobas, autoritarias e belicistas. Non é un feito casual. Xa a historia non lo ensina. Está oportunamente alimentado todo este proceso polo capital. É parte da resposta que buscan as élites económicas cando ven amenazado o seu estatus, cando necesitan reforzar os mecanismos de denominación ante o aumento do descontento social pola dureza das políticas económicas que xeran desemprego, baixos salarios e aumento da pobreza. No caso do Estado español, son unha versión que fai causa no españolismo e na españolización, na negación da realidade plurinacional do Estado, na fanática unidade de España, na defensa do mercado único e na recentralización das relacións laborais. Este emerxer fascista ten as condicións idóneas para existir ante a debilidade de importantes sectores da esquerda política, sindical e social, que viven instalados na idea da conciliación e convivencia pacífica das clases sociais e na idea da España das autonomías. Todo isto ao tempo de non estar á altura da acción de goberno, de idealizar o diálogo social e fomentar a desmobilización. O fascismo actual
que, por certo, tamén sitúa na rúa a súa axenda, é o resultado da renuncia á confrontación ás políticas neoliberais, con verdadeiros programas de goberno alternativos, a construir alternativas emancipadoras, a recoñecer a soberanía dos povos, a superar o capitalismo, a poñer fin á explotación de clase e poñer fin á OTAN e ao imperialismo. Por nós non vai quedar sen respostas a situación, como tampouco respostas políticas neoliberais. Por iso, neste Congreso reafirmámonos no noso modelo sindical, que combina a formulación de propostas concretas coa mobilización para conquistar dereitos e conseguir políticas alternativas ante os gobernos e ante a patronal. Por iso apostamos por reforzar o noso sindicalismo de confrontación, de contrapoder, organizando e promovendo o conflito, porque o tempo que tardamos en ir á folga e á mobilización é o tempo que tardamos en gañar dereitos. A folga debe ser sempre o camiño a buscar para afrontar un conflito, iso sí, sempre desde unha planificación e preparación colectiva de todo o proceso, como temos analizado e debatido moitas veces, procurando a complicidade social. Porque a loita sindical é tamén unha loita de carácter social política, porque un dos nosos obxectivos é estender a solidaridade e o apoio social coas nosas reivindicacións. Esta aposta levámola facendo e reafirmamos que a seguiremos facendo como conclusión deste Congreso. E facémolo nunha realidade adversa, en oposición ao sindicalismo entregado ao diálogo social, convertido ese diálogo social na fosa común onde enterran os nosos dereitos laborais. Precisamente, a realidade do Estado español está marcada tamén por este diálogo social, baseado na obediencia ao deseño europeo e internacional que sinalábamos, reforzando a centralización e a engranaxe institucional nacida na Constitución do 78, que fundamentase na negación de calquer proceso de recoñecimento dos dereitos nacionais. A permanente autopropaganda do goberno sobre o avanzado das súas medidas, cunha dereita e ultradereita que contribúe a exageralas cando as critica, está acompañado do papel servil e sumiso do diálogo social e da práctica sindical de comisións e do UGT. Medidas deste goberno que, por certo, e diálogo social, por certo, que sempre defenden tanto a dereita como a esquerda política e sindical española, e que, porque teñen como obxectivo e cumplimento unha axenda coa que a patronal e o capital están asegurando o aumento dos seus beneficios e a concentración da riqueza en menos mans e en poucos territorios, onde Galiza e a clase traballadora galega saímos claramente prexudicadas. Pero esta valoración non implica para nós indiferencia sobre quen goberne no Estado español. Somente queremos deixar claro que o que temos por diante non é a confrontación do modelo esquerda e dereita, como os modelos alternativos. Cada ano que pasa, a realidade plurinacional do Estado ten máis presencia e condiciona a maior medida a política española. Precisamente, se a dereita e a ultradereita non gobernan aínda no Estado, se o goberno español aínda non é máis neoliberal e centralista do que quer ser, é grazas á presenza da capacidade das forzas sindicais, das forzas sociais e políticas soberanistas, que son quen de condicionar a toma de decisións a través da loita social e da conformación de maiorías electorais nas nacións sin Estado que frean as derivas españolistas irracionarias. Neste contexto, a reforma laboral do 2021, que non derogou a reforma laboral do 2012 do Partido Popular, a continuidade na ampliación da reforma do sistema público de pensións, consolidando a xubilación aos 67, ampliando aos 29 anos o período de cálculo ou eliminando a xubilación parcial, a imposición aos plans de emprego de pensións na negociación colectiva, a reforma para a implantación da FP dual, as medidas no ámbito de igualdade salarial e de xénero, a reforma do subsidio por desemprego, a reforma do SEPE e da Lei de Emprego son exemplos de importantes cambios que van desde medidas insuficientes a verdadeiros recortes e retrocesos. Reformas que sempre responden ao mesmo: non restituir
nin aprobar novos dereitos, nin crear emprego digno en igualdade e con dereitos. E cada vez que pasa, desde que se aprobou a reforma laboral do 2021, máis se reforzan as razóns da nosa oposición, porque esta reforma institucionalizou a pobreza laboral, legalizou a inestabilidade e a inseguridade laboral. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTEs permanentes e a extensión dos baixos salarios. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os costes sociais de toda esta precariedade e do salario que non pagan, ao tempo que se dificulta o acceso e a duración das cuantías das prestacións por desemprego. O debate actual sobre a xornada de traballo ou o medre do salario mínimo interprofesional é o exemplo máis evidente de como este goberno, con UGT e comisións colaborando no blanqueo, queren deixar sin efecto unha importante reivindicación como significa a reivindicación da implantación das 35 horas semanais, camiño das 32 horas, ou en situar de forma real o salario mínimo interprofesional no 60% do salario medio para así cumplir a Carta Social Europea. Pois ben, nesta realidade, en Galiza, o goberno de Rueda fai que estas políticas estatais sirvan de complemento perfecto ao seu programa de acción que combina co reforzo a máis dependencia económica e política de Galiza ao sistema español para favorecer outros territorios negándonos un desenvolvemento galego propio. Especialmente lamentável é o papel do goberno Rueda no que ten a ver coa fiscalidade e co financiamento autonómico. Facilita o impago dos impostos aos ricos, pero négase a que Galiza, mesmo facendo valer a súa consideración constitucional de nacionalidade histórica, pudese dispoñer dun sistema de financiamento propio, a réximen de concerto económico co Estado que poña o remate ao sistema de financiamento vixente, no que Galiza perdemos millóns de euros da nosa recaudación de impostos e da nosa capacidade fiscal. Con estas políticas, os efectos dos cambios na estrutura económica que vimos falando e do tecido productivo están tendo un peor impacto. Porque ese proceso da valorización do capital frente ao traballo exprésase en Galiza fondando no papel de colonia, obrigada e condenada por decisións políticas a ser territorio de sacrificio, condenada a ser suministradora de recursos minerais, forestais, auga, enerxía e a ter unha industria de enclave en favor de outros territorios, mentres para nós a desertización social e industrial en moitas comarcas. Estamos ante unha política fatal para a sociedade galega que se complementa con un turismo desordenado e descontrolado, ca eucaliptización do país, mentres agonizan importantes sectores productivos. Vivimos unha brutal ofensiva que no franquismo destruiu ríos e agora vai polas terras, montes e mesmo mar, que pon en perigo sectores sociais que gracias ao seu traballo proporcionan alimentos básicos á poboación e que, tal como está planificada, causa un enorme prexuicio económico, social e medioambiental. Estamos ante unha política suicida, todo público a disposición do negocio e a rentabilidade do capital e dos fondos de investimento. Seguimos proporcionando man de obra barata a través da migración que nos está a deixar sin xente, nun país cada vez máis avellentado, onde o saldo vegetativo empeorou máis dun 70% nos últimos anos. Nin siquiera a crecente chegada de migrantes frea a perda de poboación en edade de traballar. Un goberno do PP obsesionado coa privatización dos servizos públicos, do ensino universitario e do ensino non universitario, da sanidade e obsesionado coa mercantilización das empresas de dependencia e cuidados, nun país que sigue sin ter un sistema galego público de atención ás persoas maiores e dependentes. Estamos ante un goberno que non lle abonda con facilitar a imposición deste proxecto para o noso país, senón que o complementa con unha agresiva acción de españolización e de desgaliguización, xerando a día de hoxe unha auténtica e grave emerxencia lingüística, pretendendo impoñer a extinción do noso idioma e chamando a un pacto que só busca o enterramento do galego. E ante este mal goberno temos que dar resposta. E así neste Congreso reafirmámonos en que somos un sindicato implicado na transformación social de Galiza
do que para nós derivan dúas importantes consecuencias. A primeira, que estar na CIGA é un compromiso cos obxectivos colectivos de clase e nacionais. Para nós o conflito é unha oportunidade para a toma de conciencia, para ir máis alá da reivindicación concreta. Toda a planificación que fai posible o conflito exixe propostas, debate, asamblea, participación e protagonismo das persoas traballadoras. O que reivindicamos debemos de poñelo en relación ao marco económico, social, político no que se dá a loita na que estamos. A segunda, que somos unha central sindical que aposta por seguir facendo un frente común, tecer alianzas nunha axenda galega, desde a mobilización para avanzar en dereitos, igualdade, xustiza e benestar social. Por iso tamén acordamos neste Congreso ampliar esas alianzas e seguir mantendo con intensidade un traballo en pé de igualdade e respeto mutuo dentro do movimento nacionalista galego. Cando neste Congreso facemos figurar soberanía no final do noso lema, é porque somos un sindicato galego, un sindicato nacionalista, un sindicato de clase. Somos a central sindical dunha nación dependente e subordinada, onde a loita pola emancipación de clase é inseparável da loita pola emancipación como pobo. Como escreveu Castelao no Sempre en Galiza, a liberdade das nacións afecta ao proletariado máis que a burguesía. A clase traballadora galega, o pobo galego, temos dereito a decidir sobre o noso modelo económico e social, no que poidamos vivir e traballar dignamente na nosa terra, pero sentando as bases para facer real o noso obxectivo estratégico, que é a construción do socialismo. Por iso, nos relatorios acordamos redoblar os esforzos por materializar un modelo galego de negociación colectiva e facemos unha posta a punto para avanzar na construción dun marco galego de relacións laborais e sociais con plenas competencias legislativas e normativas. Polo tanto, queremos ter o dereito a decidir sobre o noso modelo económico e social. Reivindicamos políticas públicas que concentren todos os recursos en favor das maiorías sociais, porque é a única maneira de crear empregos, salarios e ingresos dignos para a clase traballadora galega, garantindo unha protección social plena sin exclusións e consolidando o respeto polos dereitos laborais e a mellora das condicións de traballo. Queremos avanzar para ter plenas competencias como piar fundamental para aproveitar todos os recursos que temos dispoñibles no noso país. A produción de enerxía, recursos minerais, riqueza forestal, actividade de produción e transformación do sector agrario e pesqueiro, para poñelos ao servizo de crear emprego digno e con dereitos. Que complete eses ciclos productivos no país, aumenta o valor engadido, reforce os sectores básicos da economía, diversifica as nosas capacidades productivas e industriais e procure un maior e mellor equilibrio territorial e ambiental, garantindo sempre unha rentabilidade social e non privada, evitando a destrucción do emprego e a migración. Por lo tanto, co lema coa forza da nosa clase, traballo, dereitos e soberanía, expresamos a nosa vontade de actuar e a importancia da organización sindical para revitalizar a solidaridade e a unidade da clase traballadora e a construción do feminismo galego e de clase, demostrando a enorme capacidade de acción que temos cando hai sindicato, cando está a CIGA. As loitas e os obxectivos transformadores que defendemos na CIGA exixen unha grande acción colectiva, tendo en conta que nós non nos limitamos a xestionar a realidade, sino que nós aspiramos a súa transformación revolucionaria, para o que é imprescindível sumarnos e organizar máis conciencia nacional e de clase e activala en forma de militancia activa. Somos a primeira central sindical de Galiza e iso obríganos a chegar a máis persoas traballadoras á nosa organización, a ter máis atrevimento e decisión na acción sindical, con propostas concretas na negociación colectiva e nas empresas para confrontar as múltiples caras que ten hoxe por hoxe a precariedade, a pobreza laboral, a explotación da xente nova que se incorpora ao mundo do traballo e para responder ao desemprego, ás desigualdades e á exclusión social, pero tamén para responder aos abusos e ao trato inhumano á poboación migrante. A CIGA somos e queremos ser unha ferramenta para a integración laboral, social e cultural
do noso país das persoas migrantes para avanzarnos no dereito a vivir e traballar dignamente nos e eles, nos e elas. Xa para rematar, é evidente que son tempos de loita. Nos próximos meses vai ser clave a mobilización e o noso esforzo pola construción de máis organización social, de máis poder popular a través das diferentes loitas ante as agresións que estamos a recibir. E non temos máis camiño que apostar de forma decidida e convencida por esa enorme capacidade que ten a loita social, que é o verdadeiro motor que provoca o cambio real das políticas. Pois ben, estas son as nosas resolucións congresuais. Estas son as nosas propostas feitas coa legitimidade de quen somos a primeira central sindical en Galiza, porque estamos nas rúas e nos centros de traballo todos os días, loita a loita, confrontando esta situación e dando alternativas na construción dun futuro digno para a clase traballadora e para o pobo galego. E por todo isto, coa forza que nos dá a razón da xustiza do que defendemos, e convencidas do que dixo Castelao, que a loita nobre e leal das ideas é o que asegura o progreso. Compañeiros e compañeiras, ánimo e adiante. Viva o 9º Congreso da CIGA. Viva Galiza Ceibe Socialista.